Comezan os contacontos para os máis pequenos en Ribeira. Mañá sábado ábrese o calendario de actividades no que tamén se inclúen 2 obras de teatro. O Lustre Rivas encherase de diversión e aprendizaxe a partir de mañá co regreso dos contacontos. Tras o período estival regresan estas actividades tan agardadas polos máis pequenos e as súas familias e que son impulsadas pola técnica Alicia Padín. Serán todos ás 12 da mañán, empezaremos mañán, sábado 4 de outubro, empezaremos co espectáculo de Mamá Cabra. Mamá Cabra, que con el espectáculo Onda Mini farán bailar aos rapaces, aos pais e as nais, e cantar, disfrutar, como solemos disfrutar, porque eu tamén estuve en algún, disfrutar cas familias deste espectáculo que teremos pola mañán. Xa despois, o 18 de outubro, teremos o Teatro ao Cubo, que sería co espectáculo Nube, Nube, Sol. Tamén sería un espectáculo onde cantaríamos. E tamén se bailará. Agarda que os máis novos e as súas familias asistan ao Lustre Rivas para disfrutar destes contacontos. Que veña moita máis xente nova porque realmente vale a pena. Bueno, agradecerlle a Ali Padín, de Normalización Lingüística, que a que normalmente leva a organización destes contacontos. Tamén hai programadas 2 obras de teatro. Para consolidar o ano castelao, Ribeira engade unha actividade máis inspirada no autor rianxeiro. Imos a ter en Ribeira a Retrincos o 19 de outubro ás 8 da tarde esta representación teatral a cargo de Isabel Risco e Fran Rey, unha peza moi interesante que está tendo moi boa acollida ao longo de todo Galiza, pois imos a ter a sorte de tela en Ribeira. A entrada será de balde ata completar aforo, co cal insisto en que non vos perdades esta oportunidade, porque de verdade que paga moitísimo a pena. A veces dame mágoa, non? Que cando non lle poñemos prezo ás actividades que facemos, pois a xente parece que non se move tanto, e é unha mágoa, porque de verdade isto é simplemente que o Concello pois está tomando parte nisto, non, económicamente, ademais, por suposto, da Secretaría Xeral da Lingua con este Falaredes. E a segunda cita teatral contará cunha protagonista coñecida para os ribeirenses. Amozarase sobre as táboas do Auditorio Municipal o martes 28 ás 11:30 da mañá e titúlase Roland Orlando, Roldán transita polo Reino de Galicia, de Fantoches Bach. Roldán era pois o amante, non, desa serea de Sálvora, entón tamén pois reafirmámonos na nosa historia, non, no noso patrimonio da illa de Sálvora que temos aquí ao noso carón, que sabemos que a xente pois interesa moito, non, coñecer a nivel pois cultural, a nivel ambiental, todo o que temos aquí na zona, digo, porque nesas visitas de Sálvora que presentamos anteriormente pois quedaron ateigadas e as plazas cubertas en apenas 2 días, non dou tempo apenas nin a publicitalo, co cal pois imos a ter esta peza para o alumnado de sexto de primaria e primeiro da ESO. A normalizadora lingüística de Ribeira, Alicia Padín, agarda que a veciñanza desfrute destas actividades. Todo está sempre no contexto de que teñamos moito orgullo de ser galegos e galegas e gran coidado de transmitir o noso idioma aos nosos nenos, ás nosas nenas e nós mesmas, que utilicemos o galego en todas as condicións, en todas as situacións, para estender cada vez máis o seu uso. Tamén, como estamos facendo agora, coas persoas que acaban de chegar, seguir estendendo o galego, que é o noso ben inmaterial máis importante.